Tal e como se prevía, o Executivo ribeirense tivo serias dificultades para aprobar inicialmente os orzamentos municipais para o presente ano. Na votación deuse un empate técnico, 10 a favor, Partido Popular e IPDR, e 10 en contra, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, e tamén os 3 edís do grupo de non adscritos, coa abstención de Cidadáns. Só o voto de calidade do alcalde Manuel Ruiz salvou en extremis o documento orzamentario, que ascende no seu total a preto dos 23 millóns de euros. Tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista foron as voces máis críticas co equipo de goberno. Segundo eles, trátase duns orzamentos baseados na falla de incumprimentos e feitos á medida do Partido Popular. O BNG non tivo participación algunha neste orzamento. Vostedes saberán por que queren excluir a segunda forza política de Ribeira. Non quixera lembrarlles que vostedes teñen 8 concelleiros, máis 2 que están acoplados, que parecen incondicionais, dunha corporación de 21. Uns argumentos esgrimidos que non gustaron nin ao rexedor nin á voceira popular, Herminia Pouso. Non podo entender, señor Covas, é que por un lado vostede este demandando pois ese fomento do transporte público, esas axudas a pensionistas, a estudantes que si se recollen en estes orzamentos e vostede resulta que me diga que vai a votar en contra, porque eso é unha incoherencia, e iso é votar en contra da atención ás persoas. En estes orzamentos recóllense pois esos recursos que van a ser necesarios para atender a esos dependientes. Por lo tanto, señor Covas, permítame que lle diga que está vostede entrando nunha tremenda contradición. Si me di que o que lle importa a vostede é a atención da xente, estes orzamentos contemplan precisamente esas partidas. Si todos facemos o mesmo de votar en contra desas partidas, os veciños de Ribeira, necesitados, que precisan desa atención á dependencia, que precisan desas axudas para desplazamentos e de moitas outras axudas, pois se quedarían sin elas.